cumprir a lei non deberá ser objeto de negociación. Si a administración ten neste momento os datos de canto subiu producir un litro de leite, se sabe a como paga a industria porque é unha información obrigatoria que ten que entregar todos os meses a industria, e sabe que se está pagando por debaixo de costes, non deberamos ser os gandeiros os que tuveramos que poñer en marcha o expediente sancionador, deberas actuar xa de oficio. Pero ante a ausencia de actuación, pois farémolo de... Si non nos damos logrado que ambas empresas se senten e trasladen o precio, o incremento de costes que determine calquera autoridade oficial. Non queremos ni siquiera decir nós, porque o coste de cada explotación pode variar, se teño máis terra, se teño menos, se teño máis rendimento por vacas, se teño menos. Nos vale o coste oficial. O que pretendemos neste momento non é negociar canto quero ganar máis el litro de leite. Quero que, dado que eu non teño capacidade para decidir o que quero gastar, que a factura que me pasen de incremento a poda pagar. Eu creo que o comentei algunha vez máis, pero a moita xente sigue chamando a atención que o sector primario, agricultores e gandeiros, é o único sector da economía de todos os sectores que vos podades imaginar que non emite unha sola factura. A un gandeiro lle fan a factura do que ten que pagar polo pienso, polo gasóleo, polo que sea. E o gandeiro lle fai tamén a industria a factura do que lle vai pagar polo leite. Eu non teño capacidade para dicir, oye, como me subiu o pienso 2 céntimos, teño que poñerlle 2 céntimos máis ao leite, porque non fago factura, eu levo as dos dous lados. Daí a importancia, ao tratarse dun produto perecedereiro, que nin siquiera teño capacidade para dicir, non o entrego. Porque un becerro pode telo un mes máis e colle kilos inda que perda a categoría en ternera galega, pero o leite ou vendo ou tiro. É con eso co que xoga a industria. Detrás un contrato, ou firmas ou non che recollo o leite. Se a maiores funcionamos nun sector donde o lobby, o cártel, funciona, nós temos cerca de 5.000 denuncias na audiencia co tema do cártel do leite, onde se demostrou que a industria se poñía de acordo para pactar precios e para impedir cambiar de industria, pois estamos ante unha situación que non entendemos. Non entendemos que habendo incrementos do que vende a industria máis caro o leite, o propio, o de marca blanca, que ten uns beneficios que non contaba, de máis de 9 céntimos en litro, que non seamos capaces de poder exixir cumprir a leite de cubrir eses 3 céntimos de incremento de costes. E máis, é inmoral escoitar a un director general de Central Leiteira Asturiana presumir fai uns meses de ter os mellores resultados económicos da historia e seguir negándose a trasladar un solo céntimo aos gandeiros